Para el BNG, la negativa de educación no responde más que a una política de reducción de gastos y de servicios. Son 15 familias, no fondo, que van a ter moitos problemas para poder conciliar a súa vida laboral e familiar. Moitas nais que son, no fondo, quen máis sufren este problema son as mulleres. Moitas nais están plantexándose a posibilidade de abandonar o seu traballo ou ben de reducir a súa xornada laboral ou cambiar de turno de xornada ou incluso ter que matricular os seus fillos en un colexio privado, que é no fondo o que subsace no fondo de todos estes problemas, porque a pública non lle dá os servizos que lle tiña que dar. Esta misma situación ya se dio el curso pasado, pero pudo solucionarse. Ahora el BNG exige a la Xunta que cumpla con un derecho recogido en la legislación educativa. O que establece a legislación é que hai un dereito de todo o alumnado que está matriculado nos centros públicos de ensino de Galiza a ter praza nos comedores escolares sempre que existan prazas baleiras nos mesmos. E quero lembrarvos que no CEIP o Rusidoiro é un comedor catalogado de tipo C que ten ata 250 prazas de comensais e no curso pasado comeron 165 nenos e nenas. Polo tanto, quedaron 85 prazas baleiras. En el caso de Rusidoiro, los nacionalistas afirman que no hay problemas de plazas, ni de espacio, ni de dotación.